O Concello de Cambados acolleu con éxito de asistencia a celebración do primeiro Foro do Mar. A xornada organizada por Actamarupta tiña como obxectivo que os traballadores e traballadoras do mar puidesen trasladar as súas inquedanzas directamente ás administracións. A proposta que lle facemos ao Ministerio, que vamos a empezar a negociar xa, dos cálculos de reducción para que os mariscadores e as mariscadoras poidan acollerse a unha xubilación en edades máis tempranas. E o segundo tema, que tamén é igual de importante para nós, que é que as enfermedades profesionais, os accidentes de traballo, den definitivamente paso a unha cobertura que é esencial, que son as incapacidades permanentes. O acto foi inaugurado a través de videoconferencia polo ministro José Luis Escribá. O ministro sinalou as liñas de axuda que o goberno destinará ao sector do mar, así como as partidas do plan de recuperación. As pensións que nos afecta a todos, ao final, non só o sector do mar, é dicir, a garantía de poder ter que esa bolsa da Seguridade Social non este repercutindo diariamente despois no que o pago correspondiente das pensións e poder blindalo a través dos orzamentos do Estado, creo que foi o primeiro paso que deu o goberno con esos 18.000 millóns de euros que se acaban de meter vía os orzamentos e non vía Seguridade Social. A xornada centrouse especialmente nas mariscadoras e na importancia dos traballadores do mar como dinamizadores da economía local e polo seu cuidado do medio ambiente. Unha das grandes reclamacións que teñen as mariscadoras son precisamente eses coeficientes reductores, elas ven que o seu coeficiente non está equiparado ao caso dos mariñeiros, nin dos mariscadores a flote, dos rañeiros que chamamos aquí. É certo que debería de estar equiparado, posto que o traballo que realizan é igual de duro e desde logo non é de recibo que unha muller con xa unha edad avanzada teña que seguir facendo unha tarefa tan dura como é a de traballar no mar e, sobre todo, marisqueo. A programación comezou co relatorio da directora do ISN, María Elena Martínez, e continuou con diferentes mesas redondas centradas na igualdade, na sustentabilidade medioambiental e na prevención no traballo e enfermidades profesionais. A xornada foi clausurada polo propio presidente da Actamarupta, Eduardo Abad.